Bien, pues ahora vos vou a deixar con Vitoria, que é profesora da Universidade de Santiago, que nos vai a falar das matemáticas do cotidiano. Como temos o tempo moi limitado, xa nos deixo con María. Bos días a todos. En primeiro lugar, darvos as gracias por estar aquí para escoitar esta charla de matemáticas. Dois as gracias tamén aos profesores do instituto que me invitaron para dala e eu estou aquí, vamos, moi a gusto. Entón, vamos a empezar así rápido porque a miña charla de hoxe o que pretende, de algún xeito, bueno, eu busco collo as palabras de Albert Einstein, que decía que nunca se deseirá asombrar de que as matemáticas parece que é un produto do libre, o sea, da cabeza solamente, non? Da nosa imaginación. Pois, as matemáticas por que corresponden tanto á realidade? Entón, eu o que pretendo hoxe aquí pois, é contarvos 4 cousas sobre as matemáticas, donde podedes atopar as matemáticas. Pois un pouco, non creo que vos agora xa seguramente que non lle preguntado aos profesores de matemáticas para que sirven, non, porque xa sabedes todos para que sirven as matemáticas, pero por si acaso eu vou vos contar unhas 4 cousas en donde as matemáticas están presentes na vida real. Hai algún matemático que está mirando cal é a superficie da India en elefantes indios. E non lle importa ver os metros cuadrados que hai na India, sino que o que busca é cantos elefantes indios hai en esa superficie. Hai outros matemáticos que se lles dá por buscar cantas fotografías hai que facer para que todos aparezcan en un grupo, cando temos un grupo, cantas fotografías temos que facer para que todos aparezcan cos ollos abertos. E incluso hai outros matemáticos que se dedican a ver cal é a estimación do número de ciudadanos do estado de Alabama en Estados Unidos para saber cantos se irán ao inferno despois da súa morte. Que é o premio Ig Nobel. Sabedes o que é ese premio Ig Nobel? Coñecédelo? É unha parodia americana dos premios Nobel, vale? Unha parodia que se fai na Universidade de Harvard, de acordo? E que se fai? Pois, en principio, buscan por todas esas revistas onde aparecen publicadas as investigacións de científicos, buscan aquelas investigacións que en principio que dan risa, que parece que un principio dicen, pero como é posible que alguén se dedique a pensar en estas cousas, como todas estas cousas que vimos aí atrás. En principio dan risa, pero vou vos contar unha das investigacións que levou un premio Ig Nobel. Non era de matemáticas, pero merece a pena contarnos. Era sobre un traballo que fixeron que decían que os mosquitos da malaria estaban tan atraídos por un determinado tipo de queixo, vale, que polos pés humanos. Eso foi un dos traballos que estaba publicado en unha revista moi boa e que levou o premio Ig Nobel. Claro, cando olles eso, polo menos dache risa, non? E dices, pero vamos a ver, como se lles ocurre pensar en unha cousa desas? Bueno, pois eso fixeron investigadores, publicaron, e gracias a eso, unha vez que o publicaron, houve xente que leu esas revistas, e que fan agora en algúns lugares de África? Pois para esos mosquitos que son os transmisores da malaria, o que poñen son estratégicamente ese tipo de queixo, polo menos porque mentras están no queixo deixan en paz aos humanos, e é unha forma, digamos, de ter un pouco controlada esa enfermedade. Vou explicar o que facemos na Facultade de Matemáticas. Na Facultade de Matemáticas de Santiago, nós moitas veces temos a fama de que o único que facemos é dar clase. Pois non, facemos moitas cousas. O que menos, digamos, damos clases, non? E moitos dos profesores aquí de matemáticas que tedes ali pois estudiaron ali na facultade e ademais pois traballamos en investigación, vale? E como vos decía, hai unha investigación que desas que de momento non sirve para nada, non se lle busca unha utilidade, non facemos eso pensando en unha utilidade, pero hai outras matemáticas que sí, que xa estamos facendo para aplicar a algunha cousa, non? Por exemplo, ali o que estamos facendo, unha das cousas é facer previsións. Aquí temos un mapa de Galicia, un mapa de contaminantes, vale? Con ese mapa de contaminantes podemos axudar ao medio ambiente pois, en Galicia. Que máis estamos facendo? Pois, por exemplo, vedes aquí a Ría de Vigo, vale? A Ría de Vigo hai
está por aquí Vigo e por aquí Cangas, hai dous focos de contaminación importante nesa ría. Entón, sería importante saber como esa contaminación se vai a estender ao longo de toda a ría de Vigo para saber onde teño que poñer, por exemplo, depuradoras, non? Para optimizar, digamos, ese estudio. Outras investigacións que se están facendo ou que xa se fixeron no futuro, no ano pasado, pois fixados, aí tedes unha mandíbula, vale? Entón, aquí o que se estudiaba era, todo isto é con equipos interdisciplinares, isto era con odontólogos. O que se facía era ver cal era o efecto das tensións que se producían nunha mandíbula, o efecto dun bracket, vale? Entón, para iso que se fai? Se colle unha mandíbula dun morto, se digitaliza, se lle fai estos triangulacións para saber en cada un deses espacios cales son as tensións a que están suxeitos, e aquí vedes, pois, o que ocorre con a tensión sobre con este modelo. Vale. Que máis cousas se fan na facultade? Pois en enxeñería, o que se está facendo, por exemplo, é vendo certos procesos como unha empresa dedicada de construcción de autobuses. O que nos propuxeron era ver a seguridade, estudiar a seguridade dos autobuses. Pois eso, se pretende sustituir esa población de mosquitos, e entón, que ocorre? Pois que eso se estudia matemáticamente, vale? Se eu teño mosquitos que son autóctonos e outros mosquitos que son transxénicos, o único que teño que ver quenes son estas funcións F e G para, por exemplo, se nos procuramos dúas mulleres, dous homes, unha muller con dous homes, non? Pois a forma de ter descendencia é que a muller se xunte cos homes, non? Entón, se unha muller se xunta con dous, un por dous. A forma de que dous mulleres, cantos contactos posibles ou menos hai? 2 con 2, pois será 2 por 2. É dicir, que o número de contactos posibles entre mosquitos de un ou outro sería isto por isto, XL por XL. Con eso, nós o que poderemos facer é intentar poner e quitar cousas, vale, que nos axuden a ver cales son os efectos do futuro. É dicir, se eu poño moita cantidad de mosquitos transxénicos, eso es bueno. Pois teño que mirar, podo mirar que ocorre matemáticamente con esa, hacia onde vamos no futuro moi hacia lá. Entendedes? É dicir, eu o que quero é influir no que vai a pasar no futuro, pero influir no que vai a pasar no futuro sin hacer un dano colateral. E para eso utilizo as matemáticas. Eu teño as miñas fórmulas e digo, se fago aquí isto, se pongo aquí isto, que é o que ocorre con isto outro? E así podo influir en erradicar enfermedades como esta. O mesmo ocorre en traballos que tamén estamos facendo aí sobre ciencias sociales. Por exemplo, estou colaborando con, seguramente que vos coñecedes a Jorge Mira. Coñeces a Jorge Mira, de Cifras e Letras? Pois Jorge Mira está traballando conmigo un modelo que estudia a coexistencia de dúas linguas en unha determinada comunidade. Vale? Por exemplo, pensemos na galega, na comunidade galega, pois aquí hai falantes en castellano, falantes en galego, hai falantes en castellano e en galego, vale? Cales son os factores que contribuyen a que as dúas linguas podan coexistir? Ou ben, que factores contribuyen a que algunha desas linguas pode morrer? Vale? Por exemplo, factores que contribuyen en eso, pois unha das causas é, pois, digamos, o prestixio que ten unha determinada lingua. Se é moi prestixioso falar unha lingua, pois será máis fácil que esa lingua sobreviva. Ou incluso a similitude entre as dúas linguas. O galego e o castelán aquí son moi similares, entón esa similitud fai que non nos coste traballo falar en galego, falar en castelán ou sexamos bilingües. En comunidades, por exemplo, como a vasca, o idioma vasco, a similitud co castelano é casi nula, non? Entón, hubo un determinado momento un peligro de extinción dese idioma vasco, hasta que as autoridades fixeron distintas accións para recuperar ese idioma, e iso é o que está pasando agora, que están, bueno, que a xente falan os dous idiomas.